Bueno, boas noites. Empezamos co pleno ordinario do día 28 de febreiro de 2024. Empezamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede das actas, data da sesión anterior, que é do 24, que bom, 24 de febreiro, non, é de, será do, non sei que día sería. Bueno, data de xaneiro. Algún problema en relación á ata de xaneiro? Nada. Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobarse por unanimidade. Sí, aprobarse por unanimidade. O segundo punto da orde do día é acordo suscribindo a declaración institucional da Federación Galega de Municipios e Provincias da FEGAN con motivo do 8 de marzo de 2024 Día Internacional da Muller. Declaración institucional con motivo do 8 de marzo de 2024, Día Internacional da Muller. A Federación Galega de Municipios e Provincias conmemora este 8 de marzo, Día Internacional da Muller, reafirmando o seu compromiso coa igualdade de xénero en todos os espazos da vida pública, da vida política e social local. Dende cada un dos 313 concellos galegos se asume a necesidade de avanzar cara a unha representación paritaria de mulleres e homes nesas corporacións locais. Nesa liña estánse a dar pasos moi importantes, pero aínda non suficientes, como é ter pasado nestes últimos 20 anos de 18 alcaldesas no ano 2003 a 69 alcaldesas no ano 2023, o que supón un 22% dos concellos galegos. No caso das concelleiras, a porcentaxe ascende ao 40%. E nas deputacións provinciais, o 36% son deputadas fronte ao 64% de deputados. As 4 presidencias de diputacións contan todas elas con presidentes. Estas cifras reflicten que as mulleres seguen estando infrarrepresentadas nos espacios máis importantes de toma de decisións do eido local. As mulleres seguen a padecer máis dificultades que os homes para desenvolver a súa actividade política nos concellos e nas diputacións, espacios políticos aínda moi masculinizados, como tamén sucede na participación social local. Aínda así, en ambos casos, se están dando importantes avances nos liderados femininos, tanto no número de alcaldesas, concelleiras e deputadas provinciais, como nas asociacións veciñais, de nais e pais, de organizacións ecologistas e culturais. Dende os concellos galegos se recoñecen estes avances en reforzo de todo o labor que aínda queda por desenvolver ata conseguir que os concellos galegos sexan espazos onde a igualdade sexa unha realidade, abordando tanto as barreiras estruturais como as actitudes e percepcións que perpetúan a discriminación e garantindo que todas as persoas accedan ás mesmas oportunidades. Neste período, ata as próximas eleccións municipais teñen que seguir dándose pasos cara á igualdade, polo que a FEGAN, en representación dos concellos galegos, se compromete a promover a participación activa das mulleres na vida política e social local, mediante accións de sensibilización, capacitación e fomento do liderado feminino que permitan acadar a paridade nas corporacións e nas alcaldías. Incorporar a perspectiva de xénero en todas as nosas políticas e programas, garantindo que se tomen en conta as necesidades e realidades específicas de mulleres e nenas nas nosas accións. Aplicar medidas para garantir a igualdade salarial e de oportunidades no emprego, promovendo a participación equitativa de mulleres en todos os niveis e sectores laborais. Impulsar campañas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero, dando apoio integral ás mulleres vítimas e traballando na erradicación da violencia machista. Bueno, como sabedes, normalmente somos nestes días tan xamados, neste caso o 8M, consideramos que as declaracións institucionais elaboradas pola FEGAN, bueno, sois conscientes que levamos anos non só por participar activamente delas, sino que son declarados que acada un acordo dos 3 grupos maioritarios, non? Do PP, do PSOE e do BNG, que son textos acordados unanimemente polas 3 forzas políticas, pois nós somos a que propoñemos como declaración institucional este ano elaborada pola FEGAN para celebrar o día 8M. Non sei se tedes algunha cuestión. Nos vamos a votar favorablemente.
Bueno, entonces pasamos a votar. Votos a favor. Moi ben. Bueno, pois apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Había unha pregunta de FOU que solicitaba, bueno, a pregunta, un robo, solicitaba o plan director restado e que a partir de agora, que a vez que se fa un investimento deste tipo, xa teña ese plan. Bueno, o plan director xa foi encargado e cando este listo, bueno, pois teremos que o plan director xa foi encargado e cando este listo teremos que traerlo ao pleno, vale? Xa podemos debatir sobre o plan director, de acordo? Tardará moito. Cando foi? Intentarei que se aporte o máis pronto posible. Que aí... Que pasou? Opa. Un momento. Minuto. Entonces, Yolanda facías unha pregunta sobre, bueno, se íbamos a solicitar axuda da Xunta para contratar un extraer de arquivos. Bueno, en principio, ahora mismo esa contratación non é unha prioridade para nós e, desde logo, este ano non a imos a solicitar. E despois, Begoña, bueno, a parte de incidir no plan director, vamos, de carreteras, preguntabas cales son as pistas que se aprobaron no post-2023, no que foi aprobado nese plan, son as de, que aí estaba, efectivamente, aí está de Teso, está Pumariño, Teso e Casarville, e estamos pendientes, como a Pumariño está afectada por Adif, estamos pendientes de que nos veña a autorización da Adif para poder licitala, vale? Mentre non veña a autorización non podemos iniciar. Home, a idea bueno, poder subir a seguir o máis pronto posible para que en bo tempo, se pode ser no verano, pois que se podan asfaltar estas pistas, vale? Pero, bueno, aí só estamos pendentes da autorización da DIF, é o que nos falta. Vale. E agora pasamos ao último punto, que son rogos e preguntas. Bueno, vamos a ver. Sobre unha batería de rogos sobre a plantación de viña intensiva que se está a facer en San Xulián, estas 22 hectáreas. Bueno, tivemos acceso finalmente ao informe de impacto ambiental, que tal e como
preveíamos un informe de impacto ambiental abreviado. Non é o ordinario. Parece ser que 20 hectáreas non son suficientes para solicitar, para que seña un estudio de impacto ambiental. Revisando este documento, detectamos que se solicita informe ao Concello de Vedra para redactar este IA. Solicitamos entonces este informe. Queremos o informe que entregou o Concello de Vedra. Parece ser, además, que o documento estivo disponible para outros organismos. Estou citando parte do informe, vale? O documento ambiental estivo disponible a outros organismos, organizaciones e ao público en xeral na página web da Consellería de Medio Ambiente e Territorio e Vivenda. Como resultado anterior non se recibiron achegas de ningún tipo. Temos aquí un problema, non? É dicir, o Concello de Vedra non fixo ninguna alegación. Sabemos que hai casas que están afectadas directamente, é dicir, que llevan a poner as viñas prácticamente a 2 metros e, ademais, co agravante de que están hacia o norte das súas vivendas. E, claro, os ventos dominantes durante o verano son de norte, é dicir, sempre que se sulfate van a sulfatar estas casas. Cando na legislatura pasada solicitábamos a aprobación dun SIX e vostedes votaban favorablemente a creación do SIX para Vedra, un dos motivos era precisamente isto, é dicir, que no período no que se abre para realizar alegacións e achegas a un estudio de impacto ambiental, o Concello tivera unha ferramenta fiable que pudera levarse a que a Consellería e que a Consellería non poidera decir nada en relación a isto. É dicir, temos ahora mismo 22 hectáreas que van barrer ese nebulizado de sulfatos cada 7 días prácticamente sobre 2 casas. De acordo? O que nos queremos, solicitamos ademais que sempre que se poña un documento de impacto ambiental, sexa ordinario ou abreviado en exposición pública para realizar estas achegas, que, por lo tanto, o Concello ten coñecemento desto, que se faga chegar, posto que participa tamén na redacción deste documento, que lle faga chegar os veciños afectados aos partidos da oposición esta circunstancia para solicitar as achegas necesarias e evitar actuacións como acontecida. Analizando isto xa é un comentario meu, curiosamente unha das únicas zonas que está protegida realmente é o perímetro da casa do propietario que aluga as fincas, que aí sí que se fixe unha protección e non se tocou unha sola árbore, non? Citando o mismo informe, dice que conforme asinado no apartado B para o acceso ás parcelas aproveitaránse os camiños existentes minimizando a apertura de outros novos e restaurando os terreos afectados. Entón, exiximos que certifique que unha vez que rematan as obras, cando rematen as obras, se comproben e sino que exixan que o camiño que está afectado que se repare. Hai aquí un tema tamén atendendo as directrices de Augas de Galicia dese informe, léolle, respectándose como mínimo as distancias de protección da contorna de captacións de aguas persistentes para abastecemento humano, unos 35 metros, para aplicación de fertilizantes orgánicos tipo xurros, 50 metros para aplicación de produtos fitosanitarios perigosos para o medio acuático. Para outros usos distintos ao abastecemento humano, 10 metros para aplicaciones de fertilizantes orgánicos tipo xurros e 20 metros para aplicación de produtos fitosanitarios. É dicir, as distancias mínimas as que teñen que separarse ou temos que evitar utilizar este tipo de produtos. Tendo en conta que se puxeron as viñas o que prácticamente están previstas á porta destas casas, solicitamos ou exiximos que se garanta que non se realizan plantacións de viñedo a unha distancia inferior á liña homotética do perímetro da casa lindante coa explotación de unos 50 metros, posto que estas casas teñen captación de aguas mediante pozos para consumo doméstico. É dicir, garanticen que na liña homotética de 50 metros destas casas, posto que teñen pozos dentro, que non se fai plantación para evitar que haya calquera tipo de fitosanitarios que lles afectan ao seu suelo. Sobre o caso de que o Concello de Vedra se lle solicita informe e o informe, non lle vou ler o texto, pero dice que non hai ningún problema. Xa queremos saber que día cursou visita a técnica municipal do Concello ao predio afectado, posto que para xenerar ese informe imaginamos que tivo que haber visita. E, a verdade é que se nos cae a cara de vergoña que nun caso como este, e además tendo en conta que estas familias realmente son votantes seus e que nos consta que vostede estivo nestas casas a solicitud destas familias e que vostedes non tiveran deito absolutamente nada. Alén do propio informe, vostedes poderían ter exixido que lles acabo de solicitar que a 50 metros do perímetro desa casa non se instale ningún viñedo.
E, sin embargo, vostedes non lles dixeron nada. Xa, prácticamente, e son votantes seus, además. É o máis delirante da situación. Eu diría que son vostedes lacallos desas empresas, pero, bueno, vostedes saberán. Bueno, solicitamos un plano detallado cos aproveitamentos de aguas subterráneas e as autorizacións administrativas correspondientes, tal e como recolle o propio informe. Solicitamos tamén ao Concello que indique quen é o organismo encargado de realizar ou validar a inspección que tivo que realizarse para garantir que non hai ninguna das especies que nesta zona están protegidas e que aparecen no propio informe de impacto ambiental. Y además, atendiendo al punto 4.5, protección de la fauna, la vegetación y otros valores naturales, no apartado 5 dice que non se producirá ninguna alteración ni remoción do suelo natural fora do ámbito de influencia da zona obxecto de actuacións. Bueno, solicitamos a inspección da parcela obxecto deste informe, en particular dunha masa arbórea de frondosas situadas no ortoplano do informe, ao sur da mesma, que na actualidade foi removida e cujos árbores foron talados. Era unha carballeira. Solicitamos que revise se esta tala tiña os correspondentes permisos e que de haber infracción, ben porque se incorpore a explotación vitivinícola sin incluirse no informe de impacto ambiental, ben porque a tala non teña autorización, realice o propio Concello unha denuncia de oficio en cumprimento das garantías que aportan no último pleno asignado unha moción sobre as explotacións en extensión de viñedo, en cumprimento ademais do propio apartado 7 do informe de impacto ambiental que recolle que en caso de que se detecte infracciones será obrigado comunicar á Dirección Xeral de Patrimonio Natural, etc. Bueno, e finalmente parece ser que hai un técnico que ten que pagar a promotora un técnico ambiental que se encarga de certificar o cumprimento do plan de vigilancia ambiental. Me imagino que con esta certificación existe unha documentación. Bueno, pues solicitamos que lle pida á empresa eses documentos que garantizan que este técnico ambiental estivo aí presente e que, ademais, tiña a titulación adecuada para eso. Bueno, e xa antes de que me conteste vostede que non son as súas competencias o que lles acabo de solicitar, vou ler unha parte dun informe dun experto que nos mandou, que dice así: o Concello, onde está situada a obra, tamén pode actuar se detecta un incumprimento do informe de impacto ambiental, inda que a supervisión e fiscalización primarias poden corresponder á Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda da Xunta de Galicia, os concellos teñen responsabilidades no ámbito de autorización e control local das obras. Se un concello detecta un incumplimiento do informe de impacto ambiental, pode tomar medidas adecuadas de acordo coas leis e regulamentos municipais. Isto pode incluir notificar a autoridade ambiental competente, tomar medidas administrativas como multas ou paralización da obra e colaborar coas autoridades regionais para garantir o cumprimento das regulacións ambientais. En canto á legislación que ampara o Concello para a realización indicado anteriormente, en Galicia, a Lei 3/2016, do 23 de febreiro, de medidas en materia de proxectos integrados de paisaxe, así como a Lei 5 de 2019, do 13 de febreiro, de medidas fiscais e administrativas, regulan as competencias dos concellos en materia urbanística e de medio ambiente. Ademais, a Lei 7 de 2002, do 17 de decembro, de Protección Ambiental de Galicia, establece o marco xeral para a protección e o control do medio ambiente na comunidade autonómica, que tamén está recollida, onde tamén se recolle a actuación municipal. Bueno, por mí nada máis. Vale. Bueno, primeiro queríamos solicitar un histórico das viaxes do señor alcalde aos distintos lugares, porque non nos queda moi claro nesta presente legislatura. É unha cousa que parece que se facía na anterior legislatura, que normalmente se nos avisaba cando non iba a estar. Eso tamén queremos que se volva a facer, porque parece-nos interesante, non que nos enteremos polas redes. Eso primeiro. Despois, a segunda, queríamos saber cantos nenos e nenas quedaron fora da escola infantil este ano. Parece ser que os nados en novembro, decembro, xaneiro e febreiro xa non teñen praza. Cal é o motivo de que non reservemos estas prazas? Tamén queremos saber se para o seguinte ano eses nenos, bueno, os que naceron en xaneiro e febreiro, seguirían no tramo 01, pero os que naceron en novembro, decembro, terían dereito a pasar, o sea, poderían pasar a
a usar a escola infantil no tramo 1-2 ou, como non teñen praza este ano, tamén quedarían sen praza para o seguinte. E despois, bueno, tamén solicitar, xa que parece ser que hai nenos que non están empadronados en Vedra e que están na escola infantil de Vedra para ocupar as prazas que quedaran vacantes a primeiros de curso, si co veciño Concello de Boqueixón, que tamén ten a mesma problemática, non se podería entre os dous abrir unha nova aula para recoller a eses nenos que quedan fora, que polo número creemos que case é unha aula completa. Danos moita pena que en decembro solicitemos ás familias que se empadrón en Vedra e que os nenos nacidos e que están en Vedra teñanse que ir a escolas infantís de Santiago Games, porque iso o que imos conseguir é que esas familias, en moitos casos, prefiran case irse a vivir a Santiago Games, etc. Despois, tamén queríamos solicitar que nos expliquen que pasa coas axudas para material escolar, xa que son as axudas que se publicaron no BOP xa primeiros de decembro do 2023 para solicitalas en decembro do 2023. Estamos finalizando febreiro do 24 e as familias ainda non saben a quen lle adxudicaron nin cando se lle vai pagar. Ter unha única incorporación ao que solicitou Joli. E cando nos pase o histórico das viaxes que fixo, gustaríanos tamén saber quenes foron, non sei como se chama a figura, secretario, alcalde accidental. Alcaldes accidentales. Exactamente. Quenes foron os alcaldes accidentales en ese período. E, ademais, non é un histórico das viaxes, senón canto tempo estivo fora. É o que realmente nos interesa. Canto tempo estivo fora, onde foi, e durante ese período, quenes foron alcaldes accidentales. Nos queríamos preguntar cando se prevé executar unha senda peonil que se quedara de facer en Sanfins desde a ponte da autopista ata o Serradero de Bouzas. Se hai algunha previsión de executala, se vai ser neste ano. Moi ben, bueno, non hai máis preguntas. Moitas gracias a todos e boas noites. Chao, Susana. Adiós. Buenas noches a todos.